Isto é parte do espectáculo que poderemos ver o sábado 26 de maio en Chantada. Os Fabulosos Cleaners é unha peza de Mala Sombra Producións interpretada por Jouse García e Xoque Carvajal que fai un singular show visual e sonoro con pompas de xabón. Trátase dun espectáculo para toda a familia que terá lugar a partir das 7:30 da tarde no auditorio patrocinado pola Xunta, Agadic, Gadis e o Concello de Chantada. Non o perdan.